Vale, a ver, que? Facemos o saludo inicial ou non? Venga. Xa pasou de moda. Olis. Non, 1, 2, 3, 4. Sí, veña. 1, 3, 2, Fai no ben, me cago en Dios. Vale. Con ansia, con ganas. É que tampouco quero borrar moito que despois pica o micrófono. Dalle con gas. Veña. 1, 2, 3, 4, Cantas tacras ten o gato? Vale. Que pouca ansia trouxeste. Yes. Benvidos a Todo Mal, o programa que non se puxo de acordo en cal iba a ser a cabeceira. Cabeceira. Todo mal, vai minha vida, polo caralho arriba. Vou escoitar a doce enorme falar de paridas. Todo mal, não para de chover em Galícia. Todo mal, quero me matar. Por qué? Que? Non che gustou o meu saludo? Porquería. É que non quedamos en que frase íbamos dicir do principio. Sempre dis ti, non temos nada que quedar. Será o programa que non se che ocorreu nada que dicir? Bueno, pode ser. Pode Bueno, a ver, ser. que tal? Que tal tu vida? Que tal? Como vas? Ben, Vale. díxome o meu pai, preguntei a un chaval que tal, e díxome, podía ir peor. Ah, sí? Díxome o pai, pareceme unha boa estrategia de vida, porque é verdad, hai que valorar o que ten un, e non sei que, botou media hora a falarme, e foi como, eu creo que tipo dixo o primeiro que iba á cabeza, É o que está redactando moita Eu iso porrea. fago sempre, que pasa? Teu pai dalle mérito á miña filosofía de vida. É a primeira persona que o fai. Porque eu fago eso. O que? A mí cando me din, que tal? Podía estar peor. E xa está. A que a min desas a que máis me gusta sempre é de non me podo queixar. Non me podo queixar. E entón sempre te din, non tengo, entonces eso é que ben. Non, é que non me deixen que me queixe. O sea, un clásico atemporal que vai moi ben pagando, se pregunta que tal estás. Porque hai que ter algo premeditado para que tal estás, Xa, porque... Claro, ten que ser unha resposta que non dé pé a iniciar a conversación, que tampouco dé pé a contar moitas cousas, É que che sobre todo, repregunten. Podes facer unha cousa que é terrorífica que dicir, ben, a ti, ai, Buah, pero bueno, polo por que menos... dixen a ti se non me interesa nada? Pero polo menos non che preguntan pola... Quero dicir, mentre outra persona fala podes desconectar, como fago contigo, pero... Si tens que contalo ti non podes desconectar. É verdad, pero a que non lle gusta Entón, falar? bueno, mentre fala outra persona non tens que falar ti. A Eso é bonito. que non lle gusta falar de un mismo? Claro. Pero bueno, non sei, habría que pensar unha resposta perfecta para cando che preguntan que tal, contestar sin ter que seguir a conversación. Non? Que tal? Chao. Listo. Vasme contar que fixestes todo este tempo que non tal ou non che interesa? Traballar e pagar impuestos. Traballar e pagar impuestos? Sí. Máis traballar que pagar impuestos, seguramente. En Porque- tempo sí, en cantidad no sé. Bueno, canto máis pagues de impuestos, mellor para todos. Sí. Menos para ti. Para mí tamén, que sempre che veñen de volta. Sempre lle lambes algo aí ao Estado. Eu que sei. Se pagas moitos impuestos, pois agora vas para o hospital, tú o domingo á tarde diste, ala, que me veñen de volta. Non, bueno, non sei. O único que lle podo lamber ao Estado é o sobaco a un guardia civil. É o máximo que lle podo lamber. Entón, Que, por certo, estou moi contento. Mira, sí que me pasou unha cousa. Levaba varias veces que me paraba a Guardia Civil para soplar. non me digas. E dicíame, hola, boas tardes. Boas tardes. Ese é o coche. Pero estou non ficcionando demasiado. Queres que faga o de No, policía, mellor? é que estaba ficcionando demasiado porque estaba falando un gallego e un Guardia Civil. Hola, Pero- buenas tardes, é suyo el coche. Pero Sí. podemos ficcionar e podo fazer de Guardia Civil. A ver, ven. Déxasme participar na tua anécdota. Joder, nunca puedo contar nada, chaval. A ver, que teño que dicir? No, ahora es verdad. No lle digo a Guardia Civil que Vale, ten que vaya, decir. entonces, vamos a ficcionar esta historia que lle pasou a Telejaita, que eu non sei o que pasou, pero vámola ficcionar. Espera, porque eu primeiro poñome moi nervioso. Claro, Entonces, a ver. é como apagando a radio, tal, non sei que. Alto la Guardia Civil! ¡Ay, Dios mío! Pare usted o coche que está atropellando ao meu compañeiro. Baixe a ventanilla. Boas tardes. Buenas tardes, caballero. É suyo el coche. Será do banco. Non lle dixaches eso nin de broma. No, claro que no. Repito, es suyo el coche. Graciosito. Está o meu nombre. Está o teu nombre, eso...
Entón é seu o coche. Eu non podo decir nada que me comprometa. A mí non me vai a pillar guardacostas. Sople Eu aquí. chamo yo guardacostas. Guardia civil. Sople aquí. Non lle puxo un soplar. Pero a ver, non estás facendo a historia como che pasou. Porque non sabes o que me pasou, entonces non tens puta idea do que quería contar. Pero empeñaches en facer aquí un teatrillo. Non podo participar nunca, va. A ver, veña, pois pregúntame cosas de Guardia Civil, eu vouche contestando. Vale, e subiu el coche. As da portas de diante, sí. E logo de atrás. Tamén. Vale, damos con gracioso de turno. Mire, sople aquí, faja o favor. De onde viene usted? Del Club Ladies, de estar co teu compañeiro, ora, recóndese o tipo. No, veño da casa. Bebeu usted hoxe? Sí, claro, si non me robase. Pódeme dar o carné? Podo chudar, pero con volta, guapito. Pódeme enseñar a documentación do coche? Sí, por supuesto que ya podo enseñar, pero voy a enseñar moi rápido para que non vexa que estás sin ITV. E así é como actúa este Guardia Civil? Sí. Moi ben. Por eso sempre ando con ollo hinchado. O que quería contar A ver. era que o que es que che pare a Guardia Civil ahora. No. Que me pararon varias veces a Guardia Civil destes controles que fan de alcoholemia. Sí. Entonces baixaba a ventanilla, boas tardes, porque a Guardia Civil, un buenas tardes, hallo a todo o mundo. Sí, eso é verdad. Incluso aos que lle miran despois o maletero. Boas tardes. Bebió usted algo? No. Y mirábamos así, puede continuar. Y el día siguiente, buenas tardes. El coche es suyo. Sí. Puede continuar, Marcos. ¿Qué dijo? ¿Cómo se llama un nombre? Le daba unha tablet ahora. Pero bueno, eso para outro día. Puede continuar. E eu quedaba jodido en plan, coño, pero xa estou tan vello que me ve a Guardia Civil e non me sospecha nada. Non se cree que pode levar uns porros aí atrás. Un alambique de caña, un licor café sin etiquetar, que non teño cara de delinquir. Ti única cara que tens de delinquir é de cobrar en B. Pois investigueme eso. Eso Mírame a non é ver se tráfico. teño algún albarán sin IVA. Pero nada, sigan. E o outro día parou un chico moi guapo e moi agradable, díxome, sople usted aquí. E dixo, Guapo. Era moi guapo. Era un guapo Guardia Civil. E por que a mí non me paran os guapos? Sempre me paran os prejubilados. Que mala suerte teño tamén. E fíxeme moita ilusión que me fixera soplar o señor, porque é que volvo a estar con pinta de kinky. Cando foi a primeira vez que soplaches nun control de alcoholemia? Esa vez? Só le soplaches unha vez nun control de No, alcoholemia? soplei dúas. 2 veces nun control de alcoholemia? Sí. E moitas veces bebía usted algo, sí, unha cerveza. Puede continuar. E eu, pero queredesme facer soplar? Que parezco eu aquí que son calimero, que non teño capacidade para o mal, que me deixades marchar sempre. E agora por fin che... Fixéronme soplar como se fora un kinky, xusto o día que non tomei nada, dei 0-0. E, bueno, pues nada, contento porque non me multan, triste porque me cara de boa persona. Claro, e agora vas ter a fama de ser un santiño. Claro. Ele- E como se quita eso despois? Eso non se quita. Menos mal, joder, vou ter que empezar a... Eres un chaval con gafas, entonces. Ai, crees que se quito as gafas? Teñe- Me para máis a Guardia Civil. O que pasa é que me vai parar porque choquei cun camión, porque eu sin as gafas non me xo un collón. Pois eso, moi ben, pareceme ben. Entón, a Guardia Civil, por favor, parademe facedme soplar sempre que non sea pola noite. Aí, No, ti, hai que dicilo todo. Eu Non che nunca. paran porque de noite non conduces. Nunca jamás. Por moitas cousas. Unha, porque se bebes non conduzcas. E dúas, porque entre o astigmatismo e a miopía que tes, como chova de noite, alabás. Ahora teño miopía, ti. Ala que tes. Que tes ti? Unha hostia, tes unha hostia. Teño hipermetropía e astigmatismo. Eu pola noite non vexo nada. Entre tá iso, é como tome 2 cubatas, adiós. Bueno, pois iso. Entonces- Entre que vives en Galicia e de noite o estigmatismo fai que as luces as vexes así como se foran difuminadas. Que eu pensei que sí. subía todo o mundo e resulta que non. É así alargado. Que o vexo eu, é unha especialidade dos meus Eu as ollos. luces vexo así. É un extra dos meus ollos. Eu pensei que era o de todos. Todo cousas boas. Todo cousas bonitas que fan luces, e amplíanse así Eu moitísimo. agora- E parece que estou sempre na discoteca. Eu Cando chove. agora, gasas nestes días que vas comprar os regalos hai moitos coches. Entre as luces rojas dos que frenan, O- as luces de Navidad, as farolas e tal, parece que estou nunha discoteca. Na conducindo. Chanticleer. É como... É música de Maluma aí a tope, Sí. viste? Discoteca. Sí, sí, o É peligroso, estigmatismo é unha peligroso. pasada. Sí, é divertido.
Moi poquito. É como vir nos mundos de Júpiter de noite. É como vivir drogadicto. Bueno, o estigmatismo. Unha cousa moi bonita. Outro día falaremos do estigmatismo. Eu estou moi ben xa que o preguntas. Non, tampouco das. É que nunca me preguntas que tampouco tal das estou. tempo, Mira, é tampouco que das este tempo. podcast vais a acabar. E de repente vais a chamar todo é todo. É bueno facer eu sola, porque vou ser todo é todo. Por que nunca me preguntas que tal estou? Vamos a ver. Por que nunca me preguntas Acabei que de tal falar eu, estou? a mellor. É que, no, pero A xa... mellor iba a contar a hora de que fun con Scarlett Johansson facer senderismo e atopámonos con Paco Porras. Estabas dicindo, Paco Porras non morreu. Entón, se yo atopamos, pasa a ser de cuarto Si non milenio. morreu casi. Pero estamos dicindo, un día temos E que cando morra falar... Paco Porras hai que dicir porras. Un día estamos dicindo, un día temos que falar do estigmatismo. O sea, eu creo que a conversación xa estaba acabada. Ai, eu digo moito que temos que falar do estigmatismo. Eu a nada que se me complica a cita de first date, digo, había que falar máis do estigmatismo. Isto é como saber vivir. Bueno, en fin, a ver, vasme preguntar... No, e que tamén que gastei 20 millóns de euros en la miña mal, como se recordades. Joder, sigues co comunio. Que vou che dir unha cousa, veume un chaval a dicir que xa non é comunio, que é Infinity. Infinity Pool. Que sí que é comunio. Fantasy. Mas son trapalladas para chavales novos. Fantasy Plus. Eso é para porreros que os para Guardia Civil os vai soplar. Os caballeros, que se temos unha edad, sabemos que o bo é o comunio de toda a vida. O comunio rudo, rústico, que ten a página web difícil de ver, que as cousas tan antiguas, que tal, pero aí onde xogan os caballeros. A min díxome un chaval, díxome moi gracioso do comunio, pero o comunio quedou en el pasado. Ahora lévanse outros xogos. Ya ves, sí. E lévase sobre todo a facer apostas e despois joder aos teus amigos que perden. Bon. Tamén el tabaco era para los viejos e a xente segue fumando. A ver, que queres contar, veña? Que fichei a la miña mal, gastei 20 Fichaste millóns. miña mal, eso é verdade. Desto fixamos un vídeo. Dela miña mal. Sí, por eso ten o tema. E ao día seguinte parteu unha perna, non sei que hostia. Lesionouse, non sei que su puta Moi ben. madre. É como genial. Moi ben. Xa perdín para sempre. Bueno. Pois listo. E ti que tal estás? Home, alégrome que me preguntes sin ningún tipo de pistola no peito. Gracias. Pois eu moi ben. E dirás ti, por qué? Porque me din conta de que estou traballando nunha empresa boa, por fin. Así. Teño un traballo nunha Traballas. empresa boa. Traballar na finsa. No! Esta non é boa. Teño unha empresa boa, sabes por que sei que é unha empresa boa? Porque che dan cesta de Navidad. No, mellor ainda. Non hai nada mellor que eso. Porque sabes que traballas nunha empresa boa? Porque ti vas ao baño e no cuarto do váter hai un dispensador de cobertor para o váter. Ti sabes o que é isto? Non. É que che vouche enseñar o mundo agora. Ajá. Isto é super cosmopolita. Isto só pasa nas empresas de lujo. Isto pasa en Google e na miña empresa e pouco máis. Estará en Google. En Google, que teñen, en vez de... Porque sabes que é unha empresa moderna? Porque en vez de sillas, teñen pelotas de pilates para se sentar. Hostia. Iso é unha empresa moderna. É que toman o... En vez de beber café, beben té matcha. Teñen... Esas son empresas modernas, non como outros que quedaron no pasado completamente. Entendes? Eu, na miña empresa, ti vas ao baño, hai un dispensador e o mellor de todo que non é o dispensador daslle e non bota nada, non. Ti daslle ao dispensador de cobertor de váter e saleche un cobertor de váter. Non é como o gel hidroalcohólico que o hai en todos os lados daslle e non hai. Non, isto é repóñeno, entón ti dalle, saleche o cobertor do váter e saleche un papel ca forma do váter, como o seu nombre indica, e non tens que sentar as cachas no frío. Ah, que interesante. Pois eso é unha empresa boa, chavales. unha Se a vosa empresa- empresa ten eso, quedade aí. É unha empresa boa, unha empresa de sifilíticos, No, que non unha- vos andedes pasando mierda sentándonos no váter, é porque poñer esa porque non de todos uns promiscuos sexuales. Pois mira, outro motivo para quedarse. E non che parece unha cousa increíble? Parece moi absurdo totalmente. Que, hostia, Que compañeiro vai nunha empresa que non pousa as cachas cantiñas do secretario de administración? pois a mí parece unha modernidade preciosa. Salir, saludar ao informático, chao, sentarte ali e dicir, cago no informático de Cristo, se nota quente. Ah, bon Dios. E logo non é bonito de ver cando sale alguén do váter, sale cun libro ou cunha revista e dite, carallo, canto tempo botaste, non xa che me a calefacción. O forno de leña, macho. Pois,
dispensador de cobertor de váter. Moi ben. Non sabía nin que existía, macho. Vas poñer unha casa. Non, carallo. Si eu non o uso, pero gústame ver que hai a opción. Igual o puxeron nos 80 porque era obligatorio por unha lei europea e ninguén o quitou nunca porque ninguén o usou e non é que o repoñan, é que non se gasta. É como cando vas ao comedor, que diste, hosti, mira que ben, hai leituga para quen queira estar a dieta, vou non tomar, non, porque eu non quero estar de dieta. Pero gústame que haxa opción. Eu prefiero que haxa opción de croquetas. Pois eso, entonces estou moi contenta. A saber a min que non me gusta cando vas a un... cando vas a un buffet, xa sea de traballar ou de... Un buffet de traballar. Coño, a veces eu como un buffet no traballo. Tanto xa de traballo como de ocio. É que non me sale a palabra porque non como non consumo. Cando vas a un hotel ou así, que hai da... Si vexo lechuga, póñeme de mala hostia. Por qué? Porque penso, a mellor había nécoras e xa comeron as nécoras. É só que dá lechuga de mierda. Me cago en Dios, cheguei tarde. Pois aí o tes. E nada, esa é a miña información desta semana. E ainda teño outra información que darche. No, venga, tira. Esta semana vou gravar un programa de televisión. Ole. De intelectuales. Ole. Chamaronme para facer un programa de intelectuales. Ostras. Non che vou dicir o nome. É con quen te confundiron? A ver se me confundiron con Yolanda Castaño, aquela que dicía no En Cifras e Letras. Ben dito, como é? O sea, que ela estaba ali a dicir vogal, consonante, non sabes? A ver se me confundiron con ela. Seguramente. Claro, porque teño un dialecto tan dialecto? Un dialecto tan dialéctico Un dialecto. que ao mellor dixeron esta tipa... Tes un dialecto? Sí que tes un dialecto, sí. Que dixeron esta tipa ten que ser... Querías decir intelecto ou... No. Ou forma de falar? A forma de falar. Ajá. Dialecto. Un dialecto, un vocabulario. Un vocabulario. Bueno. Yo que sé que sé yo. Un trosquile. Moi bien. Entonces dixeron, esta chavala estudiaría literatura, polo menos. Hombre, eso pensa calquera. Entonces colleronme para ir contestar as preguntas. Ostras! Non é para facelas, é que facelas fañas calquera. Si, home, facelas. O da ruleta de la suerte. Facer as preguntas fañas calquera. O carallo está ali a tirar da ruleta. Iso é máis complicado. É máis difícil, que hai que teñen que tirar moitísimo. Hai que ir a xente que vai a ruleta de la fortuna antes ten que ir ao crossfit 15 días. Sí. Se non dá. Pois iso, vou a iso. A unha cousa moi interesante, un programa de listos. De listos? Non como este, que eu fago contigo, eres máis tonto que unha pedra, ahora xa non vou querer facer programas máis contigo, como eres tontísimo. Xa non faz programas de intelectuales? Sí. Oh, moi ben. Xa me dirás despois que preguntas, che fan a ver tanta intelectualidade? E sobre todo... O problema non é a preguntas que fagan, é as que respondo correctamente. Xa te van ver e xa che van preguntar cantas pernas ten o gato? E ti, 1, 2, 3, 4. Pois eso, como te quedas? Acojonao. Me quedo muerta. Acojonao quedas. Pincharme non sangro. Farme soplar e dou positivo. Eso é o que penso. Pois nada, xa O sea, aparte de fardar de que te chamaron para un programa, eres algo máis? Coño, e que na miña empresa hai cobertores de váter. Que son as miñas novedades desta semana. Curiosamente, do programa que te chamaron é no mesmo edificio que hai cobertores de váter e por non pagar desplazamiento. Hai posibilidades disso? Vou te dicir unha cousa. Eu ahora son pluriempleada. Sí. E nas dúas empresas que vou traballar hai cobertores de váter. Como te quedas? Porque ya saben que eres unha sifilítica de mierda e andan a poñer cobertores de váter. Para mí sí que van poñer cobertores de váter a donde vou eu. Vai ir unha señora detrás túa con un cobertor de váter de ganchillo, en plan, non me pouso o cu aí, que depois pouso o outro e estamos todos enfermos. Estaba poñendo sergas, anda unha señora dos sergas detrás túa. Vigílame aí e acabamos que as enfermedades venéreas. No, porque eu aos baños públicos vou en cuclillas. É todo o ejercicio que fago. Estás tomando algo nun bar, levantaste e vas en cuclillas hasta o váter. Depois ali sento-me tan normal, pero vou en cuclillas. Depois ali fago normal. Son as sentadillas que fago en todo o día. Ahora de cando vou mexer. En cuclillas? Sí. Moi bien. Foi como me enseñou a mi santa madre. Tamén en cuclillas, vas ir todos en cuclillas a váter. Ese sería o tema. Ala, pode empezar o programa. En cuclillas. Hoxe
vamos a tratar... Que boa palabra, cuclillas, eh? Cuclillas. Cuclillas. Que Parece un sitio que comes moi ben de Cantabria. Ai, fui a cuclillas, que ben se comen cuclillas. Estás chalado con Cantabria, carai. Aí para algo raro, me cago en Dios. En canto te llegar tus pa gasolina, vou ir hasta Cantabria. Mira unha cousa. Vamos a comentar as noticias destas últimas semanas, as máis impactantes, as máis importantes, para darlle un repaso a nivel mundial aos nosos chicuritas. Eu tuve moito traballo e non poden ver as noticias. Pois as noticias importantes son as que imos dar nós. Non as do telexornal, non as da Antena 3, non as de que Broncano se está matando con Pablo Motos. A mí que me importa. Estánse matando. Estánse matando, a mí que me importa. Dios, que lástima que non estou. As noticias máis importantes dos últimos 15 días. Primeira, escoita. 15 ou 21. Os que sean. A policía local de Avilés retén a unha nutria nunha oficina bancaria tras morder a unha persoa. Que necesidade ten unha nutria de ir pedir unha hipoteca? Porque eu que lle morda só do banco entendo perfectamente. Como que un 3% tai? Pouco se lle morda do banco. Pero unha nutria con hipoteca non vi nunca. Está aí chegando agua ao cuello. A nutria. Foi ali ao banco. Pero, te imagínate como tuvo que ser. As comisión das tarjetas. Mira, estás-me ocorrendo unha cousa. Xa que eu antes fixen de policía, por que non facemos ahora? Ti vas de nutria. Eu fago do banco. Non, ti vas de nutria. Eu fago do banco. Eu sempre fago o personaje... o importante. Claro. Que estás buscando como... A ver se ver algo de nutria, pero non hai moita nutria por aí. Teño a jorra do supermartes, se che vale. Non teño nin moitos supermartes. Sempre foi máis de aquí no hai en viva. Que? A nutria? A nutria, sí. Porque é unha comunidade de veciños e a nutria é moi de... Non, a verdade é que dá igual. Poño a capucha. Teño aí unha nutria, espérame, teño aquí unha nutria. Pon isto na cabeza, veña. Eres a nutria, vale? Hostia! Quen ten a cabeza tan pequena la virgen? A ver, pon o casco de nutria. Dios! A ver, entonces... Hai no que poñer en diagonal. Vou coñer las gafas de banquero. Gafas de banquero parecen moito as miñas, como se caen, vou me cagar en Dios. Oye, esto é improvisado. Buenos días. Señora nutria. Ajá. Que quería usted? Que me chegou un cargo de 150 euros da tarjeta de crédito que me dixeron que non me iban a cobrar nunca. E que se me empeza a cobrar a mí aquí, me cago en Dios, que son nutria para me pequento. Déjame mirar sus datos, a ver si están. Nutria del Río. Vale. Nutria del Río. Mira, estoy viendo aquí que non ten usted a tarjeta Aqua, igual a necesita. Como non vou ter a Aqua, que son unha nutria? Me cago en Dios, non terei outra. É que a Aqua é a que non che cobra. Ti tes Aqua Plus. Quítame o plus. Non se pode. Ten que contratar outra que é a Aqua, non a Aqua Plus. Pois quítame. A Aqua Plus é Plus porque cobramos unhas comisións Plus. Quero dicir, é lógica pura, pero usted leu... Pois cambia máis comisións ou vou che fazer o ti plus plus. Déjame mirar. Imposible. Imposible, non, que te estou vendo aí. Pon, cambiar a plus por no plus. Cámbiame aí. É completamente imposible. Non é imposible. Entonces, ¿usted le gustaría una... Vamos a ver. ¿No le gustaría un crédito para cambiar os troncos da súa casa? Non me pasa máis isto. Non veño aquí a que me deades cartos e acabar dando os seus cartos a vos. Isto xa me pasou moitas veces. Tiene que cambiar de coche igual. Para que quero un coche son unha nutria? Unha lancha? Eso sí. Ten que cambiar de lancha. A verdade que teño feito o Cristo. Pero vou na lijar e vou na pintar, se eu dixen a miña... Pero igual pode necesitar un crédito. Señora. Señorita. É vostede señorita. Ou señora, antes dixen que era un señor, pero bueno, pode ser... Como se chama vostede? María José, Campanario. Vamos a ver, Maricano. Estou che dicindo que me quites as comisións. Lo voy a intentar. Non lo estás intentando. A ver, espera, déjame, dime sus datos. Nutria del Río. Tiruriruriru. Tiene que quedar en espera. Tiruriruriru. Estás facendo un tío música que vou me cantar, vou che morder. Vou che morder. Eu hostias non, que son pacífico, pero morder... Tiruriruriru. Mari Carmen. Tiene que venir usted en horario de mañana. Que mañana, si son as 12 da mañana. A de mañana, un miércoles. Por ejemplo, pero Vale. de mañana. O sea, Estamos de 9 a 12 de la tarde. ti pensas que me iba a regalar un josoi? Arréglame eso ahora mismo, que chequei che a oficina bancaria. Vamos a ver, es imposible.
Era máis imposible que cambien, vamos a entender. Empezamos a falar. Ahora, justo. Vou mirar usted cantos cartos ten. 1.400.000 euros, carallo, para a nutria. Bueno, hombre, non se ven. Non ten usted 150 euros para pagar das... É que, sabes, montei unha presa hidráulica e vendinlle a Endesa 1.800.000. Pasa que a cocaína barreume 400.000 euros. Pero bueno, xa é outro tema. Colombiano partiche as pernas en menos de nada, E a nutria as pernas falle falta, porque no río, claro, senón leva che corriente. Ti sabías que as nutrias somos monógamas? Solo temos un coche toda a vida. E non quererá un crédito para outro coche? Estou dicindo que son monógamos, xa teño un coche. Teño un Citroën Saxo VTS. Vale. Vaime moi ben. Vou a mirar o turbo esta semana. Vale, tengo que decirle que é completamente imposible. Eu isto que estaba facendo non ten punto sentido, ni gracia. Pero bueno, xa falo como persona, non como nutria. Pero adelante. Pero xa está, estou dicindo, non hai que cambiar o tal. Listo. Xa non cobras comisións? Non, que yo vou cobrar e para dentro de 3 meses outra vez. Bueno, pois entenderás que yo ahora vouche morder. Me parece vai correcto. Vai chamar da Guardia Civil. É o que poñía no periódico, bueno, pareceme mal. Pois, señorita, ahora le muerdo. Gracias, hasta luego. Chao. E iso foi o que pasou. Isto é lamentable. Pero bueno, adelante. Dame as gafas. Que me está dando a cabeza ya. Aquí non pensen que son unha nutria. Claro, ahora xa está o cambio de personaje feito. Totalmente. E tenían esposas para detener a nutria. Pero teño os brazos moi cortitos para estar aí atrás. Como farían? Tería que ir para diante, non? Teríanlles así adiante, como lle van a fazer a Paquirrín. Bueno. Pois nada. De que traballaría a nutria? De que? Traballaría a nutria. A ver, digo ti. De nutricionista. Vale, creo que xa podemos contar outra noticia. Outra noticia. Estaban chequer os collóns ao chan. Antes espera aquí o sato. David Bisbal sacou un disco. Ostras, outra vez. De Paixoliñas. Bueno, está ben. Que quitouse máis emoción a mí, polo que fora. Que che parece? Sacou... David Bisbal é a María Carey española. Ostras! Quere vivir solo de dar volteretas e de tener unha canción. María Carey non dou a volteretas na puta vida. Que che parece? Innecesario. Verdad? Xa hai cancións de Navidad. É parte, Bisbal. Xa quitastes unha canción boa. Para. Quitou moitas boas. Bueno, Ave María, Bulería, e xa. Princesa. Que princesa. Eres la princesa de mis sueños encantados. Ese non é Bustamante. Ese é Bisbal. Bisbal, todos queríamos que volveras á música latina e festivalera de verano. E vas ás Panxoliñas, que é todo o contrario. Tamén parece que vas a joder. É que fai no joder. Aparte, un disco de Panxoliñas. Eu creo que está a ver se trae... Un disco. Un disco, xa ninguén saca. Que saca discos? Hostia, saca un casete. Saquei un manuscrito. Moi ben. Te toca o huevo. Eu saquei-me graduado. É que, Bisbal, por favor, de Panxoliñas. É outra persona que sacou todo un disco de 18 cancións. Outro disco. Quevedo sacou un disco con 18 cancións. Foi un tipo que se prejubilou con 20 anos. Veu que lle sobraba moito tempo e dixo, vou ir a traballar porque estou redísimo. E fixo 18 cancións. Isto non te lo vas a creer. Todas de follar. Con temática única e exclusivamente de sexo. O sea que xa O que pasa que en vez de decir sexo, din sex. Xa sabemos que estuvo facendo na retirada. Non fixo unha de desbrozar leiras, polo que fora. Fixo... Conste que no último disco Quevedo puxo un pouco de voz ao autotune. Porque eu cada vez entendolle menos, macho. E fixo... Eu xa entendo, claro. Que pasou? Non se lle entendo a falar. Non. E o disco vai todo de sexo. Sí. A mellor fixo cunha pirola na boca. Pode ser. E entón é difícil cantar cunha pirola na boca e saberalo ti mellor que nadie. Bueno, e ti podes dar a túa opinión tamén. É que eu non sei cantar. E isto, outra versión que os collóns ao chan. Xa non recollo. Quevedo
Unha das cancións que fixo con Pitbull. Con Pitbull. Bueno, el por aí canta como un can. O sea, non, é sendo mesmo. Non, co Pitbull, co calvo. Como Co das Gafas. Gafas, o que Como era xa imposible se non volveu sacar unha canción? Pois sacou unha canción con Quevedo. E aquí vou Espera aquí unha cousa. Estarme dicindo que Mr. Worldwide acaba de volver a la actividade. A la actividade musical, a outra actividade, a mellor seguir dando. Mr. Worldwide. Mr. Worldwide. O lito da Panorama con estudios. Que sabe inglés. Igual me pasei con esa O lito comparativa. da Panorama que sabe inglés. Que son prácticamente a mesma persona. Son igualitos. O lito da Panorama con un pouco máis alto, con plataformas. Como sabes a altura desa xente? É que como sempre vai nun yate nos videoclips, eu penso que é alto. Pitbull, todos os videoclips sale ali nun yate. Por que era máis alto nun yate? Porque fan así un contraplano e me cago en Vou yate. te dir unha cousa. Para non drogarte, non falas ao caso. É a miña... Ou te empezas a drogar ou busca un... É o meu razonamiento. Bueno, eso. El sempre sale así, ou pon xente máis baixa ao seu lado, como Pablo Motos. Te Para decir parecer el máis alto. que só anda con enanos Pitbull. Eu non sei, a min dame a impresión. Por eso lle chaman Blancanieves, porque só anda con enanos. Pois con Pitbull. Con Pitbull, que eu pensei que Pitbull xa estaba retirado, que Pitbull fixera isto de... Pero veu polo jijijaja e polos millóns que lle vai dar. Pero aquí é onde non ten amigo a brecha generacional. Con Pitbull. Con Pitbull, porque escoitei esta canción cun compañeiro meu de traballo, ten 22 anos. Eso tiña que ser ilegal. É un polluelo aínda. Escoitei a canción porque ele gostei moito Quevedo. E entonces escoitei, aparte, estábamos escoitando a canción e cando empezou a cantar Pitbull, dixolle eu, dias, a música de antes era mellor que a de agora. Falando de Pitbull, De Pitbull. De Pitbull. Podes deixar de dar golpes na mesa? Entonces aí é onde notei que xa me fago maior. Porque el justalle Quevedo, que é un can de palleiro, máis ou menos, e a mí gustábame Pitbull. Que é de raza de pedigrí, de cartilla sanitaria. Bueno, Que che entonces, parece? que xa podemos considerar a Pitbull música clásica. Música clásica, de la buena. Mira, outra noticia relacionada con música, esta vai che gustar. Porque é da túa ídola. Ostras, Quen é a túa... De quen eres fan número 1? de Paulina Rubio. De Paulina Rubio, verdad? Paulina Rubio sacou unha nova canción. Baila para mí. Pois sacou unha nova canción tamén. Unha nova. Sí. Non sacou unha que xa tiña No? refixua, que isto Pode ser. No. Sacou unha canción nova que se chama Balada Pop. Ostra, balada pop. Non lle puxo título, puxo o género. Pode ser que a mellor Paulina Rubio se confundeu e che pon ali para cubrir título, género, e era o título puxo o género, e no género puxo o título, e mira, ahora queda así. A mí, eu poñería xa canción para que despois cobren nos YouTube dereitos de sonidos. Dereitos de sonido. Dereitos desgai. Que temos que pagar, vaya. Dereitos de sonido é como lle chaman en Wisconsin a todo eso. Sí. Dereitos de sonido, é o termo jurídico. Sí, o término... Tuve un juicio por... Un término intelectual, chamanlle. Sí. Bueno, pois, balada pop. Vouche facer spoiler. Quen queira que vai a escoitar a canción de Paulina Rubio, pero... Nin é balada, nin é pop. Dios, que estratosférica é Paulina Rubio. Sempre xogando cas túas mentes. E é precioso, recomendo moito que a escoites porque é como escoitar al trío arcoíris. Sabes, ás 3 da mañá que estás nas festas da aldea co trío porque non hai cartos, porque xa outro día levas a Charleston, entonces hai un día no que non hai cartos, e levas ao trío tralará, al grupo Bomba, unha cousa así. O grupo Bomba está bastante ben. É verdade, o grupo Bomba xusto está bastante ben, pero bueno, un trío destes que son trío e aparecen dous, que diste, e onde está o terceiro? Pois non se sabe, debe ser o conductor. Entonces, sona igualito. O O que sea, lle tens que poñer ti un trator, un matraquillo para que se poñen en riba que non teñen onde poñerse, non teñen escenario. Sí. Pois Paulina Rubio sona exactamente igual. Consegueu. Conseguiu, chegou ao seu... Tantos anos luchando por eso, ao final consegueu. Enorme, Paulina. Eu creo que este ano vai vir ás festas do San Cambio. Ten moita lógica facer un bloque do programa de algo que non podemos ver, nin oír, nin nada.
Pero eu recomendo a xente que vaya, danlle cartos a Paulina Rubio, que falta lle fan. Non, porque acaba gastando un droga e creo que é contraproducente. Bueno, vouche contar unha... Non me contas o de Bisbaldo que quedou en collóns? Eso que era o máis interesante que había para contar. O único do que me enterei nestas 3 semanas que me pasaron un vídeo de Bisbaldo en collóns. É verdad, estaba perreando tan fuerte, Dios, se podía ser eu perfectamente. Eso pasoume a min. Eu me dicen, eso podía ser eu, se pasoume a min. A ver, contamos os hechos. Resulta que Bisbal estaba dando un concerto con uns pantalóns de coiro. Entonces, nun destes meneitos que fai, como fan na orquesta, que fan... Como son os meneitos? Non sabes, como os do como dominicano, que se poñen así, trácala, golpe de cintura. Reventou o pantalón por toda a juevera. É que todo un calzoncillos. Calzoncillo farda huevos. Farda huevos. Que terás necesidade de fardar, Bisbal. Que xa eres Bisbal. Pois en farda huevos quedou. E estame recordando que a mí me pasou. Tamén quedaches en cor huevos ao aire. Cucú. Cucú era o que xogaba no Barça. Que din cucú ao aire, desto que che rompen os vaqueros. A min rompen os vaqueros todos polo que ven sendo a parte baixa da cacha. Xuto pola zona na que transitan os peidos, pode ser? Por aí. Vale, que será? Entón, rompenme todos por aí. E unha vez romperonme, non me din cuenta. Estuve pasando todo o día pola Coruña. Cucú ao aire, que xe parece? E esta me cadrou mal que non levaba unha camiseta larga. Dinme conta ao chegar á casa. E que fixen? Jardar o pantalón. E jardei no caixón dos pantalóns, dos vaqueros. Porque non vas a jardar das camisetas, claro. E deixeino aí, e dixen, non o podo poñer máis, que está roto. Que pasa? Con tan mala suerte que se me esqueceu de porque estaba aí jardado tanto tempo, e dixen, hostia, este pantalón hai moito tempo que non o puxen. E volví a poñer a un día andar co aire, que che parece? Que eres un exhibicionista. Botaría culpa ao pantalón, pero tiñeron as ganas de enseñar o cu. E xa notaba un pouco de frío, e dixen, isto que carallo pasa? Bueno, polo menos dá moito justo cando vas nun coche destes que teñen calefacción no asiento. Recomendas ir en culo, non? Recomendo, sí. Pois eso, a Bisbal vironse os collóns. Como sería ese concerto? Imagina estar vendo un concierto e de repente ¡toma! Muchos calorías. Se me ríos collóns a Bisbal, chegas a tener na boca, me cago en as dermallas. É que non, Bisbal non é santo da miña devoción, Debe ser o único. Cobraría máis ese... Me espero, porque senón... Isto vai flipar, macho. Con esta noticia... Eu creo que... Ponte en modo así... serio. Xa estou. Vale. A portada da revista 10 minutos, que é onde eu me informo da actualidade e das verdades. Por que se chama 10 minutos? Porque en 10 minutos lela. Hostia, pues non vale os cartos logo. Vale, dando así, en 10 minutos te pode ter lida, por eso. É como a revista Lecturas, por qué? Porque... Son lecturas, pero aí eso é un chapó, A revista, que me dices? Porque ábrela, ves a unha famosa na praia e te dices, pero que me dices? Este bikini? Jústame a min. Ou ves a dous que se están liando, estando casados, e ti, que me dices? Que me dices? Que está feo eso. Venga, acaba. Que non entendo por que se chama revista, hola. Home, porque antes de nada hai que saludar. Hola. Hola, quero unha revista. Bueno, todas teñen a súa lógica, a revista. Menos 10 minutos. 10 minutos, bueno, eu xa te expliquei. Dalle. A revista 10 minutos, a portada. Ponte serio. Terelu. Portada de revista. Terelu. Terelu. Conozco a Terelu. A irmán de Carmen Borrego. Hombre, ahora con ese dato que non sabía yo. Di Terelu. Di. Di, Entre comillas. entre comillas. Llevo 9 años sin acostarme con nadie. Ostras, folla de pé, Terelu. 9 años. 9 anos sin foder. Duras declaracións de Terelu Campos. Terelu. Calquera cousa. Poñer aquí o meu número. Camba pillou o teu número en pantalla? Tipo, Terelu. Un printer. Un Nós non temos esa... printer non, pero un folio. Saco yo unha foto a un folio. Non temos esa capacidade de grafismo. Vou ver sin follar Terelu por culpa de non saber o que é un printer. E dicirlle que se contactara por privado. Terelu. 9 anos é moito tempo.
Si queres que sea 9 anos e un día, chamas aquí a esta persona e eu fago o que poida. Terelo. Que non vai ser moito, xe te digo. Terelo, 9 anos é moito tempo. Pero máis lava telegaita. E non ando a importadas. E non ando importadas, non pasou nada tampouco. 9 anos. Por eso se chamará 10 minutos. Por qué? É o que botan ali sin foder. 10 minutos. Cada 10 minutos é que follaron famoso. Ah, para poder sacar unha portada. Ah. 9 anos sin botar un iriguai. Un foguete, un trenquele. Ostras. A última vez que botaste 9 anos sin botar un tingili, botar un chispeo. Estaba facendo comunión. Que pode ser pior que estar 9 anos sin deitarse Estar con 10. ninguén? Te lo digo yo. É moi fácil falar sin saber. Dirá, é peor estar sin comer churrascos. Tanto 9 anos. Verás canto che acorda o churrasco. Bueno, pues nada, queda aquí a petición de Telegaita para que Terelo contacte con él. Terelu, Se ela tuvo unha portada porque dou esta exclusiva, ti tamén a podes ter. Terelu, Motel Venus, burbujitas, champán, Arreate, que romántico te pos. e despois darnos un sono e dormimos e a levantar, me cago en... Cando se vai ás cabañitas del bosque, eu digo polos meus amigos, hai que follar ao chegar. Sí? Sí, porque depois empezas a beber a jacuzzi e non sei que máis, sempre o din, e depois, ao final, fomos para a cama. O sea, hai que chegar e encher. Hai que chegar e follar. E depois, se bota unha segunda parte, bien. Pero as cabañitas del bosque, danche a chave, xa recibes a chave e xa te tens que estar empalmando. Si non vas mal xa. Que impresión. Abres a porta, zúmbate e me cago en Dios. E contra o que sea. Moi ben, esa é a recomendación. Sí. Si non, non son cabañitas, nin son bosques, nin son nada. Ir a unha cabañita del bosque a charlar. Mas que somos? Finlandeses. Me cago en Dios. Vou che dar unha noticia que esta vai che gustar, tío. Venga. Está, cuidado. Acaba de chamar Terelu, esa é a noticia. No. Queda aí o teléfono del pedidos. Escoita, ti sabes que no último programa que fixemos falamos dos mozos da Arousa? Falaches Sí, que falaches- son miñarais super fanática deles. E que dixestes? Dixestes que non había que chalarse tanto co fanatismo aos mozos da Arousa. Dixéstelo ti? Sí. Vale, pois teño que dar unha noticia. Un dos mozos da Arousa respondeu ao teu vídeo. Ai, que me dices? Pouco fanatismo hai con eles. Debía haber máis. Debíamos lle puñer unha calle. Concretamente Bruno. Bruno? Un de Bruno. un... O irmán de... No. O amigo de Raúl. Non te metas en follóns. Eu de ti non me vídeo. Son 3. Son 3, correcto. E un chamase Buscaminas. Borja Mari. Buscaminas. Como se vai chamar Buscaminas un? Non hai un cara Borja Mari ou Borja... Buscaminas. Como se vai chamar Buscaminas? Que di? Sí, Buscaminas, Baúl. Baúl. Sí. Bo. E Truno. É que non podemos dicir os nombres porque teñen copyright. Aí ten copyright. Entonces, Por Mediaset. Claro, Mediaset compra todo. Outra Que noticia. non te hostias na mesa. Non, coita, vou primeiro con isto. Un dos mozos da Arousa contestou ao teu vídeo. Que me dices? Dixo, Bruno, unha aperta a tua nai, jaja. Que lle andan metendo a miña nai fichas que me teño que cantar ao mellor? Mandoulle unha aperta para a tua nai. Moitas gracias, Bruno, vai facer moita ilusión, voulle decir. Non sei se decirlo, Dillo. Dille, Bruno, manda chuca ao É brazo. moita, miña nai ten moita devoción por ela. A ver se lle vai dar algo a miña nai. Pois, vouche dicir outra cousa, outra noticia. Chimparnos de Mediaset. Como? A Buscaminas. Aos mozos da Arousa chimpáronos de Mediaset. Pero vamos a ver. Coita. Iba a quedar as Como badaladas, dis? porque isto a min xa é unha cousa miña personal. Que eu aquí dixen no noso Que non programa. deas algo. Oye, ti sabes, eu cho dou a ti. Entón, primeiro dai algo. Guarda ya, que Dixemos aquí neste santo programa que non se din máis que verdades. Que os mozos da Arousa iban a dar as badaladas en Mediaset. En Telecinco, concretamente. E ahora colle Mediaset e di, nunca les van a dar. E parece que nós somos aquí Lidia Lozano e que decimos cousas a leito e que non son verdad. E algunhas son verdad.
Algunhas. E esta concreto, que era a verdad que deixamos nos últimos meses, joder. Nos la jodieron. A exclusiva. Sí, eu creo que o servicio informativo de Mediaset dixo, vamos joder o podcast estas dúas monas. É que están a boicotear. Ahora ti non tes credibilidade. Ahora eu non teño credibilidade por culpa de Mediaset. Isto xa é unha cousa Pasou o personal, mesmo que a niña. Lidia Lozano, perdiche a credibilidade en Mediaset. É bonito eso. Se ve bastante, sobre todo se che pagan. A ti paganche. Non. Vamos a ver, como van votar a Buscaminas? Pero por que chamamos así? Que me fixo gracia de Borja Mina, Buscamina. Ai, Borja Mina. Eu pensei que era Borja Mari. Borja Mina. Bueno, pois eso. Ese estaba nun concurso. É imposible que os vote ninguén porque eran os número 1. Sabes que dixeches ti? Que lle dixeches ti a tua nai? Mamá, mexei nas sábanas, podémoslas cambiar? Non, a outra cousa que lle dixestes. Dixesteslle, mamá, eu que traballo na televisión, fanos ganar e fanos perder cando queren os guionistas. Sí, claro. Pois fixéronos perder. Como? Esa caeu aí, Bebeto. Jalmiña Jalmiña. dou un hito, sei, desmayouse por culpa desta noticia. É que non é así, é que talo contando mal. É lo que é. É que tes a mesma narrativa de que aqueles libros de cando eu era neno que che poñían si quieres que pase esto, vete a la página 15. Si quieres que pases esto outro, vete a la página 20. Dimo ti, fillo de puta, estou escribindo un libro. Vou cobrar despois. Pois, isto é igual. A ver, que, como ela? Perderon eles. Buscamina, Runo e Baúl. Perderon. E ninguén sabía como. E eles fixeron un homenaje e salen eles cun cara de cu, en plan, sí, bueno, perdemos, tal. O día despois de perder, Carretera. chama a Mediaset e di, oi, o das badaladas, como ora non estades no programa, xa non sodes de Mediaset. E como xa non traballades aquí, non podedes dar as badaladas. Porque xa non traballamos, e como non traballo aquí, por que me botaches, hijo de puta? E entonces quedaron sin programa, sin badaladas, e con 2.800.000 euros. É Que non triste. compensa a todas luces. É triste, É triste, sí. Mira unha cousa, que diferencia hai do que contei ao que te contaste ti? Ti dixeches, Mediaset, badaladas. Eso non é noticia ni nada. É que eu expliquei como se explican as cousas os periodistas do corazón. Que os explican así, a gritos e a berros. Que pasa que ti non entendes o lenguaje comunicativo. A verdade que non, eu necesito sujeto, verbo e predicado. Non durabas ti 2 minutos tampouco en Mediaset. Pero con Bueno. non chego a 3. Pois eso, moi feo que lle pasou ao mozo da Lousa. Mais feo é quedar en collóns como a Bisbal. E non se queixou, nin perdeu as badaladas. Cada un día estuve un hostia no coche, pero bueno, polo menos non quedei en collóns como a Bisbal. Sabes, como descargando tal, en plan, bueno, botaronme do chollo, pero polo menos non quedei en collóns como a Bisbal. Vale, Quedar en collóns. podemos cambiar de tema. Cambia, como se eu mandar algo aquí. Vou a facer a polémica do día. Ah, la polémica. Quero mandar unha mensaxe institucional desde aquí para Galicia e a poder ser para o mundo. E quero dicir que deixedes de facer o Museo do Louvre nas uñas. Sabes a que me refiero? Eu entendí uñas. Esta xente que non lle chega con botarlle un color ás uñas. Eso ahora quedou no pasado. Ti se agora colles e pintas as uñas dun color, así, vermello, ti estás no paleolítico. Ah, sí. Eso non é moda, eso non é actualidade. Eso é a antigüedade completamente. E se xa nin as pintas? Bueno, Zoolítico. eso non é nada, xa. Entonces, agora a xente, despois pasaron a facerlle dibuxos, puntitos, poñerlle brillantes, e agora xa se lle fan formas de todo tipo ás uñas. Formas. Formas. A uña xa ten forma, como lle faz outra. Ti sabes que Rosalía mandáballe unhas uñas así largas, que eran como as jadañas que tiña... Como se chamaba o tipo este? Eduardo Manos Tijeras. Ah. Antes, pero eso xa quedou tamén no pasado. Antes facíase eso. Eso non era para inxertar. Para inxertar. Porque facías así con unha uña, que a outra tal. Pensei que era para inxertar. Pois Ou para agora podar a ainda uña. se chegou un nivel máis alá. Ajá. Porque ti sabes o que son, por exemplo, os Sony Angels estes. Como se chaman? Sony Si, Angels. joder. Sony Angels son uns muñecos, uns bebés en coiros. Que xa me dirás ti. En coiros ou en coiros? En coiros. Oxalá foran en coiros.
que se lle poñen ao teléfono móvil aquí colgados o cu para fora. Entón, ti tes o móvil e tes o bicho, bueno, o meniño, mirando cara a ti. Un pouco desagradable. Máis desagradable sería que mirara para ti o cu. Pero bueno, o Son Angel, pois agora que pasou? Que esa moda, que é unha moda que, bueno, pois agora colle a xente que o fai nas uñas, o muñeco. Mira, fan un mini muñeco na punta da súa uña. Que é do pato difuso. Estou vendo, non fai falta como se llama, que xa o entendín, xa o vin. Xa che dou a grima suficiente. Mira, con un muñeco na uña. Eso seguramente sea xente que vai sulfatar, que pon as patacas, porque claro, eso vese moi... moi práctico. Moi práctico, sí. Moi práctico, digamos, moi práctico. Pois aí vai co meniño aí na uña. Que che parece? Pinta a cara e todo. Bueno, cada un que faja o que queira. A mí xa me parte cando meto a uña así no dente, porque hai veces que, bueno, polo que pasa, que deixei aí un cacho de tal, faz así, xa me ten botado a uña para atrás e xa me dá unha grima que nin diola, sabes que che reviras así a uña? Xa dá unha grima que nin diola. Creo que esta xente ten palillos. Ten palillos? Sí, por eso pode Viven en unha civilización máis avanzada, palillos de plástico. De plástico. Para que contamine máis, para joder. Pois que che parece? Bueno, non sei que opinar, porque ao mellor algún ointe fai esta porquería e hai... Isto non chegou a Galicia aínda. Isto de facer muñecos nas uñas, coño, hai formas, hai dibuxos, hai uñas largas, sí, pero facer muñecos nas uñas, eu non a vi na miña vida. Xa para min pintalas xa é un... Dios, xa é lo más. Cada un que faja o que queira, pero que despois que non me dixan, teño moito que facer. Non pode vir esta persona con muñecos nas uñas dicindo ai, Dios mío, que non parei. Bueno, paraches, buscando a la mona. Pois eu o que pido é que, joder, que che tira as uñas, hai que cuidalas, e son bonitas, e hai que pintalas e todo. Pero tampouco fai falta facer aí o Museo Vaticano, joder. Quero che dicir que parece que... Me cago en diala, hai xente que se esmera máis en facer dibuxos nas uñas que Miguel Ángel en pintar o cielo, este que pintou na Capilla Sistina. É verdade que Miguel Ángel pintou el cielo. Pintou el cielo. Dixo o Papa de Roma. Miguel Ángel, píntame el cielo. Pintou aí. Sí, Miguel Ángel pintou yo que era guapísimo. Vas ali á Capilla Sistina e diste, venga, non pasou o traballo que pasou algunha chavala en facer o dibuxo das uñas. Saleulle máis barato aínda a Capilla Sistina. Si, home, que non hai tanto acrílico. Pois esa era a miña polémica do día. Moi polémica, Moi polémica. Basicamente foi facerlle bullying a unha chavala, pero... Non é bullying. Ah, non? Non é bullying. Pois entón non fixemos ben. Mira, sabes que no programa anterior lle dixen á xente que nos mandaran frases que insultaran aos povos do lado. Si, é verdade que te metiches neso. Pois mandaronnos algunha frase. Ajá. Que xa que estamos, vounas ler. En nombre dos que en nombre da xente que nos lo mandou. Porque eu, por exemplo, dicía que en Dodro hai frases sobre algunhas aldeas de Dodro, por exemplo, en Lestrobe, nin bo porco nin bo home, de Revixós, libreme Dios. Bueno, hai frases así. Entonces, mandaron os nosos ointes algunhas frases que son, por exemplo, mierda, xa a primeira. Na peroxa, a que non é puta é coxa. Isto, os nosos hai outro que di, en Buxán, nin boa ovella, nin boa lán. Bueno, ben. Seguramente teño doble sentido. É como a de Lestrobe, nin bo porco, nin bo home, non? Bueno. Parecida, un pouco parecida. Despois hai aquí outra persona que nos di, típicas frases de veciños. Os de Outes, os de Noia, sempre... Perdón, esta é unha mensaxe un pouco larga. Igual tiñas que ler antes. Típicas... Eu non vou ler antes, non vou pasar 5 minutos de traballo antes de gravar isto. Todo o traballo paso aquí. Típicas frases de veciños. Os de Outes aos de Noia sempre lle chamaron campanas de pau. Debe ser porque de pau, porque non fan ruido, que sí. Non valen para nada, entendo, non? Entendo que é iso. Vai por aí o tema. No concello de Outes hai unha parroquia que se chama Cando, e dinlle, en Cando, nin xente nin gando. E eles respóndenlle, e na túa terra, nin xente nin merda.
Os de cando son directos, non andan con tonterías. E non lle caen vai te tomar polo cu de milagro. A típica cousa que queres... E ti, nin xente nin merda. Pero pareceme moi eficiente. Sí, a verdade que non... Moi eficiente, moi eficiente. Un punto para cando. E bueno, hai máis frases, pero non tuve ganas de recopilarlas, para outro día sigo recopilando. Mira, Pero podedes mandar máis se queredes. Sí. É que é outro ente que nos dixo que, claro, que entre os de Ribeira e os de Boiro hai moitas frases aí, porque hai moita rivalidade, é verdad. Ah, sí? Sí, toda a zona de Boiro, Ribeira e tal, teñen aí eses piques. E bueno, teño que investigar sobre as frases. Porque me mandou un link para que traballara. En plan, mira aquí que hai moitas frases. E como, bueno, pues ahora mesmo non me apetece. Entonces un día farei. Moi ben. Pero bueno, queda aí. Algo máis? Eu creo que non. Tuve unha reflexión esta semana. Por dalle. E xa fechamos o Non programa. me preguntes a min, dalle. Tuve unha reflexión. Dúas reflexións tuve. Ostras, foi unha reflexión moi grande. Entonces, tuve dúas reflexións. A primeira. Atención á teoría, céntrate. A miña teoría é que a xuventude se mide segundo os amigos que tes. É dicir, a máis amigos, máis xuventude. Desarrollo a resposta, como nas oposicións. Ti vas a un chiquipark. Aniversario de Lucas, 3 anos. Vai a Jaliña Azul. Ten 30 amigos no aniversario. 30 meniños ali regalándolle cousas para arriba, para baixo, comendo as palomitas, de todo. 30 amigos, con 3 anos. Despois tes, xa, máis ou menos, aí aos 10 anos, máis ou menos, xa en vez de 30 tes 20, que son os amigos da escola. Os que van á mesma escola que a ti, a primeiro A. E ao mellor levas a 20. Ou vas ti á escola, ainda non sei se sigue facendo, pero nós o que facíamos era levar o pirulo este de cheo de gominolas, cos joselitos dentro, como se chaman? Cono, unha bolsa de gominolas. Unha bolsa de gominolas. Complicaxeste moito con bolsa. É que creo que tiña un nome, pero non me acordo. Bueno, é igual. E collías, 20, diste, ostras, 20 amigos, chaval. Pero que antes tiñas 30. Como pode ser que con 3 anos tu eras 30 e con 10 xa teñas 10 menos? Despois con 15, que diste, aniversario, vamos todos os meus amigos e máis eu a facer botellón ali, á Praza da Padrón. Polo que sea. E vas con 10 amigos. E diste, carai, unha pandilla de 10 amigos xa... Cuidado. Xa unha pandillaza, Que social. A de Oliver e Benji non era tanta. Era por lo menos 11 para xogar para ti. Claro, 10 máis ti 11. É perfecto, é verdade. 15 anos, botellón, pisa, a tope. Diste, bueno, carai, unha pandilla de 10 amigos, tal, bueno, pero xa non somos 30 de cando eras un meniño que ibas á Jaliña Azul. E agora con 30 tens que facer o teu aniversario e diste, vou invitar aos meus millores amigos, 3. Sodes 3, contigo incluído. Que diste ben, porque os viños salen baratos. Pero que carallo pasou? Pasou que é matemático. A máis idade, menos amigos. Quero dicir, canto máis amigos, máis xuventude. Que che parece? Unha reflexión digna de las mentes máis brillantes. Verdad? Pois, esa é a miña teoría. Perfecta, maravillosa. A ti pásache? A min pásame moitísimo, claro. Sí. Home, porque deixas o fútbol, por exemplo, e xa se caen moita xente. Carallo se cae. Vas perdendo amigos na vida. A vida é como un pelotón na guerra. Vanse caendo personas polo camiño. Ou aprendes a mandar a tomar polo cu, que tamén pode ser. Porque cando vas á Jaliña Azul hai unha mona que che pon a zancadilla e como non invites ao teu cumpleaños, tens que invitar igual. Tamén che toca os collóns, pero... non sei que, bueno, e ben igual. Non? Vais perdendo eso de invitamos a todos. Invitamos a todos. Non, invito aos que me caen ben, joder. Entón podes decir... Que non che quero desmontar a teoría. Deixa ataras. Pois esa é a miña teoría. Irrefutable. Como que Terero leva 9 anos sin follar. Irrefutable. 9 anos e o que ela queira. Teño outra teoría, cuidado. Ostras, que detrás dunha veo a outra.
Non me digas máis. A ver se adivino. Canto máis vello, menos amigos. Non. Va. Hai dúas cousas que diferencian a unha persona de aldea de un moderno de ciudad. Dúas. A primeira, o moderno de ciudad, cando ve a un amigo, para saludalo, dalle un abrazo. O de aldea veo e dille, esa é irrefutable. Esa é unha teoría básica. Estamos todos de acordo con eso. Pero depois hai outra teoría. A segunda teoría que diferencia a xente da aldea dos modernos de ciudad. Que é que os modernos de ciudad usan as cousas para accións para as que non foron creadas. Por exemplo, miña prima, que é unha moderna de ciudad, unha moderna da Coruña, outro día foi a un bar e puxéronlle un postre, un tiramisú, dentro dunha cafetera. Ostra, É normal eso. se é de café, ainda ten algo de xeito, pero... É Como normal. accedes a unha cafetera para comer o postre? Pois iso é o que diferencia a xente da aldea que usa a cafetera para qué? Para facer café. O moderno de ciudad colle cousas para unha cousa totalmente contraria ou distinta para a que foi creada. E o que non é moderno de ciudad, simplemente é de ciudad. Eu falo dos modernos, que son o que me teñen a min consternada. Mira, un tiramisú nunha cafetera, é normal isto. A verdade é que non, gastar un montón de cartos cando podías botar nun vaso de cristal e tamén. É que non fan máis que darme motivos para reafirmar esta teoría, porque xa falamos da teoría de que os modernos de ciudad compran roupa usada máis cara que a nova. Ten sentido eso, ninguna de ninguna clase. Pagan por traballar, por ir a cursos de cerámica e de cousas así, e pagan por facelo. E agora toman cousas, toman postres en objetos para que non foron creados, que vai ser o seguinte. Tomar unha tarta de queixo encima dunha televisión. É que non ten sentido de ninguna clase, pero eles gustan esas cousas. Ou postres nunha maceta. Por qué? Bueno, pues porque eu gusta así el mundo al revés. Están creados para la innovación. Quedo muerto. Quedas muerto, ¿ves? Estarme descubrindo un mundo novo. A mí que me expliquen por qué pasa esto. Pode ser que os modernos o único que queiran facer as cousas distintas porque se as fan igual deixa de ser modernos. Ah, ou porque se as faz igual non lle podes cobrar 15 euros en vez de 3, que é o que vale. Porque ese tiramisú En Casa Pancho vale 3 euros. que ven nunha cousa de barro, Eso vale cunha 3 euros. galleta enriba, ¿Cuánto eso vale sacaba? 3 euros. E aí na cafetera italiana, o mío vale 15,50. Misterios de Teño que ir vida. buscar a miña cafetera para meter postres, que ao mellor é aí a clave. A mellor os cartos están aí. Bueno, pois deixámoslo aquí, que está chovendo que nin dios, e vai entrar polos micrófonos, e podemos seguir falando noutro sitio e sin cámaras. A ver se conseguimos contactar con Terelo. Vámoslo intentar. Venga, Vémonos no próximo programa, xa non vou dicir a semana que ven. Porque vais la semana que vai, xa verás. Bueno, cando sexa, vémonos no próximo Hai que programa. traballar. Ala, chausilles. Chao, xillis!